Non sei se vos lo contei algunha vez, pero a min encántame escoitar a xente maior, aos homes e mulleres que vivían cando eu aínda non nasera, porque conocer como era a Galicia de antes e o mundo de antes ás veces pode nos axudar a entender como é o de agora. Por exemplo, teñenme contado algúns amigos meus que antiguamente ao redor dos muiños se generaba un montón de vida, porque a xente iba ali a moer o millo e sempre había restos de foriña que caían, había ratos, os ratos, eses restos de foriña atraían a insectos que de alguna maneira iban a caer á agua do río e eso estaba generando unha serie de alimento e onde hai alimento hai xente, onde hai alimento hai vida. E é por eso quizás, seguramente, que nesa época había moitas máis troitas das que hai agora hasta nos regatos máis pequenos. Todos os ríos estaban salpicados de muiños e había moitísima actividade ao redor deles. Da mesma maneira, pasaba algo parecido cos campos nos cales había perdices bastante cantidad, incluso había rapaces que iban aos niños collerlle os ovos, e era porque a parte do millo se cultivaban gran miúdo e moitas leiras, centeo, trigo, que nunha época determinada do ano, cando os animaliños e as aves máis o necesitaban, pois lle suministraba moitísimo alimento. A medida que o campo se foi abandonando ou que se foron cambiando eses cultivos por outros que non eran a base de alimentación desas aves, pois pasou que estas últimas pois tamén foron desaparecendo. Algo parecido pasa no mar, é que moitas veces damos por sentado aquelas especies que sirven de alimento a aquelas que pescamos, aquelas que son máis importantes para nós, porque son as que nos dan os cartos, as que nos permiten descargar moita cantidad nos puertos, porque son as especies que a xente reclama para comer nas súas casas ou para servir nos seus negocios ou para vender nas plazas. Pois unha das criaturas que está detrás de que haxa tantísima abundancia de peixe en Galicia e de que se generen tantas pescas, tantas capturas e tantos cartos é xustamente un crustáceo, un marisco que non se comercializa nas lonxas, que non se sirve nos restaurantes, que non leva o peixeiro, que non comemos nas nosas casas. Ou, en todo caso, podédelo ver por casualidade algunha vez no medio dunha caixa de sardiña ou podédelo ver nunha playa cando vos estades bañando ou nun puerto cando estades pescando os calamares. Estou vos falando do pateiro nadador ou patexo, que según o sitio de Galicia onde estemos, pois probablemente se lle chame dunha maneira, porque, por exemplo, eu sempre lle chamei pateiros e, sin embargo, en outras partes a xente chamalle de outra maneira. Non pasa nada, porque de todos modos vou a poñer un vídeo onde vos vou a enseñar como son e como ás veces na noso traballo do mar pois pasan desapercibidos, outras veces nos sorprenden porque os vemos en enormísimas cantidades cubrindo extensións de hasta kilómetros no mar e ocupando toda a columna de agua en posición horizontal, porque son pateiros que nadan na agua, non están escondidos nas pedras como poden ser as nécoras, e ademais que os hai nunha enorme cantidad de millóns por todo Galicia. Teñen un ciclo de vida que comprende varias fases, de maneira que hai un período no cual están nos fondos de area enterrados nas playas. Cando nos arriamos aí os nosos aparellos, que foi justamente o que nos pasou estes días, pois o que pasa é que nos comen os rodaballos e os lenguados e as acedías dun día para outro e nos fan perder moitos cartos. Pero ao mesmo tempo, unha vez que pasan ese período de estar enterrados na area, nas playas onde desoban, pois se moven a medida que van medrando en hordas de millóns de ejemplares, movéndose cas corrientes en función das temperaturas, en función do alimento, de maneira que ás veces desaparecen e outras veces, pois como os comentaba, aparecen cubrindo unha enorme extensión, flotando na auga, nadando na auga, e aí están as gaivotas a comer neles e outros peixes a comer neles. De feito, fijádevos, é un alimento tan bo que lle encanta a unha gran variedade de peixes distintos de gran importancia comercial. Por exemplo,
os sargos, as doradas, os pulpos, as raias, os pintos, as maragotas, as rebalisas. As rebalisas, na época na que están desarrollando as huevas para criar, é a época na que máis se están alimentando deses pateiros. De feito, hai veces que están cas barrigas cheas como nós cando pasa as ceas de Noiteboa e máis de fin de ano. Están cas barrigas cheas de pateiro a punto de reventar. E é cando máis gordas están, é cando desarrollan as huevas que farán posible que haga máis rebalizas o día de mañán e que críen moitísimo, non? Os pintos, como vos decía, tamén comen moitísimo neles, os sargos, as doradas, os pulpos, as raias. De maneira que se estes pateiros non existiran, pois iba a haber unha gran fame. E, sin embargo, non lles damos importancia, dámoslos por sentados, non? Como podedes ver nestes vídeos que gravei hoxe, aquí vedes na miña man o pateiro da sardiña ou o pateiro nadador ou patexo, como se lle chama en moitas partes. Eu, como vos dixen antes, sempre lle chamei pateiro simplemente. Hai sitios en Galicia onde lle chaman pateiro a outras cousas, pero bueno, é isto do que eu vos estou a falar. Estes días viñeronos nas redes porque tiñamos largo en fondos de area onde eles están enterrados preparándose para a desova, e cada vez que nas nosas redes cae un lenguado ou un rodaballo, pois abalánzanse sobre el e o devoran nunha sola noite, deixan as espiñas ou quitanlle os ollos ou comenlle os bordes, bueno, estropéanos, fan que no mellor non valan para vender, si valen para comer, a non ser que deixen só as espiñas. Algúnas veces cando estamos no mar, sobre todo nos meses de verán e de final do verán, pois xa están completamente desarrollados e vense cantidades enormes, como nalgúna escena por aquí de saber, unha noite cerca de Fisterra que estábamos traballando e aí se ven pois millóns deles. Pero isto tamén pasa de día, especialmente nos días de borraxeira. Non son as nécoras nin son as sentolas os crustáceos máis abundantes nas nosas rías nin nas nosas costas. Desde logo, con total e absoluta diferencia, o máis abundante é este outro que se manifesta estes días estropeándonos as nosas capturas, pero que durante o resto do ano se manifesta nas súas migracións a través das corrientes de mar e según as temperaturas da agua e según donde teñan alimento, e a súa vez eles mesmos sirven de alimento e generan moitísima riqueza porque, como vos explicaba ao primeiro, están as rebalisas a comer neles, están os sargos, as doradas, os prajos, están os pulpos, están as raias, os rubios, os pintos, as marajotas e incluso outros peixes moito máis pequenos pois están a comer dos restos que deixan estes outros máis grandes cando se están comendo, cando se están devorando, non? De maneira que ao final é como se fóramos bendecidos pola naturaleza a través destes que son insignificantes e que non lle damos valor, pois polo que vos decía, porque non se venden nas lonjas. Pero iso non quer decir que non o teñan. Podémonos sentir moi contentos en Galicia de que as nosas aguas sean tan productivas e que ojalá o sean por moitísimos anos, a pesar de que en determinados momentos, como estes días, nos fajan mal. E máis, direivos, hasta teñen unha segunda función, e que sirven de vedas temporales para determinadas zonas, porque cando hai moitísimos nestas fondos de area, o que provocan é que os mariñeiros non botemos aí as nosas redes, dándolle descanso a esas zonas. É verdad que é un fastidio para nós, pero é un fastidio que a largo plazo trae recompensa, porque eses fondos descansan da pesca e cando os peixes como rodaballos e lenguados non caen nas redes, pois estes pateiros non lle fan nada, porque os peixes escapan e os pateiros pois teñen que estar aí fastidiados comendo outras cousas. Nada, espero que vos gustara o vídeo, cualquier cousa que vexades que se poda mellorar, non dudedes en decirmo, espero que vos gustara e que vos servira para conocer cousas novas aos que non sodes do mar e non sodes mariñeiros. Veña, que vaya todo moi ben. Como podedes ver nestes vídeos que gravei hoxe, aquí vedes na miña man o pateiro da sardiña ou pateiro nadador ou patexo, como se lle chama en moitas partes. Eu, como vos dixen antes, sempre lle chamei pateiro simplemente.
Hai sitios en Galicia onde lle chaman pateiro a outras cousas, pero bueno, é isto do que eu vos estou a falar. Estes días viñeronos nas redes porque tiñamos largo en fondos de area onde eles están enterrados preparándose para a desova, e cada vez que nas nosas redes cae un lenguado ou un rodaballo, pois abalánzanse sobre el e o devoran nunha sola noite, deixan as espiñas ou quitanlle os ollos ou